Vou falar da filosofía pop, xa que Deleuze foi o filósofo que de algunha forma me me dou a consistencia, me pechou o círculo con Spinoza e a integral. Eu intuín e coloquei o cálculo infinitesimal en castelao, no Sempre en Galiza, e despois descubro que el tamén llo aplicou a Spinoza, cando eu estaba dicindo xa que ética, aí hai filosofía da saudade. Logo vou honrar a Deleuze, porque esa converxencia de pensamento tamén é algo do que el falou. De feito, el creou o concepto rizoma, que sería algo así como, en vez dunha árbore, que é máis o pensamento académico, non? Tes que ir seguindo unha orde, ser serva do tempo. O rizoma medraría a carón do chan, e ti, cada punta do rizoma, poderías unila con outra sen pasar por todos... Bueno, é unha metáfora que el creou. Eu creo firmemente nesa forma de pensar e creo na converxencia de pensamento que ti tes con outra persoa, a mellor noutro momento histórico, simplemente porque unes e relacionas na mente, que é o que dixo eu, é o meu superpoder inútil, é o que tamén o dixo, me fai un fracaso do sistema educativo, a min, como a moitas persoas, é que, sabes, o meu pensamento toma unha decisión, colle un camiño e une cousas inesperadas. A miña tese da saudade fai isto, une cousas inesperadas. Deleuze tamén foi un filósofo que, de feito, el rompiu con ese co sistema académico un pouco. É bastante chulo, porque Spinoza, tamén falariamos dun filósofo que no seu momento sae, é dicir, é este outsider, incluso rexeita unha cátedra na universidade porque non quere pensar nos marcos, neses marcos habituais. Deleuze crea esa idea da filosofía pop, é dicir, xente que pensa por aí en por sí, que conecta tamén moi ben con MacIntyre, que para min tamén fala de saudade, e cando fai esa crítica á universidade, e faina desde dentro, e fala desas xente do mar, e labrejas, e todo en Irlanda, como filósofas, e de comunidades onde a conversa e o debate, crear novos debates hoxe, que xa é moi saudoso, daría, non, en pensamento orixinal e en avance, porque estaría conectado co humano. Bueno, filosofía pop pode ser o que eu fago. É pop porque é underground, e ao longo da historia hai un montón de ideas revolucionarias case como adiantados ao seu tempo, se ti queres, que todo o mundo está dicindo, deixa a tontería, sabes? Que estás ti ca túa tontería. E hoxe, ca miña tese da saudade xa pechada, veu unha idea, os petroglifos. Pensei eu, se a saudade é ese estado do espírito, da alma, é un afecto, como diría Spinoza, sí, que non pode ter conexión co tempo, o que dixo Castelao, non emana do pasado, non é serva do tempo. E, ademais, a podemos colocar nestes povos celtas, pois daquela temos que ir atrás e ver os petroglifos. Pero é que a miña idea hoxe pola mañá foi, a ver, os petroglifos, se agora ti dis, colocaches eu
o cálculo infinitesimal na saudade. Vale, pois agora temos que coller os petroglifos e colocar aí ese cálculo, integrais e derivadas, e cadra perfectamente. Unha espiral, agora desde este novo marco mental, fala de espazo e tempo, como a saudade. Sí, bueno, en Galiza isto que temos máis recoñecido é como miran ao oeste, non sei que, da oposición do sol, é algo místico, pero case como desde o descoñecemento de quen o facía, do universo. Pero eu agora pensei, hostia, e que ao mellor era máis unha expresión desa saudade, dese estado no que está a persoa, que se enfronta á finitude, que se enfronta á trascendencia, que sabe que hoxe está aquí, pode morrer, que ten diferentes estados de ánimo, que a veces ten esperanza polo futuro e outras veces, sí, afectos. Afectos de Spinoza, que escribiu en latín, pero falaba portugués, e a propia palabra afecto, do latín ao portugués, non atopa a diferencia. Por exemplo, cando ti les a Spinoza en castellano, e o teu nesgo mental lé paixón e afecto como algo máis psicolóxico. Mas no portugués, e no galego, ata o medievo, e por suposto no latín, o afecto é algo máis que implica mente e corpo. E podemos xustos ter un afecto pasivo ou activo. Estamos afectadas de. Vale. A matemática existe, non a inventa ninguén, existe. Pascal ten, por exemplo, a súa xeometría do corazón, que eu xo digo, teño unha vida que virar, pero que tamén conecta moito coa saudade. De algunha forma, o ser humano, como a matemática existe, hai en nós unha intuición que cando algo metafísico, espiritual, que escapa á razón, que incluso supera a linguaxe, porque non podemos polo en palabras, según Pascal, o noso corazón crearía a matemática. Despois de Pascal, Simone Weil tamén fala da gravidade, ten que ver co ego, sí. Como que ese individualismo, por exemplo, que hoxe falamos así, poderíamos ir a Simone Weil e ver como é como que a nosa matemática, ela ademais ven aquí a liña tamén, porque ven de Pascal, a nosa matemática, nós intuímos a matemática e creámola espiritualmente, mentalmente, desde o corazón, todo o que ti queiras, para nós darlle un sentido. Pero o sentido sería un afecto, para nós estar afectadas de. Daquela, diste, hostia, os petroglifos son esa intuición matemática que está en nós, que non o digo eu, que o dixeron, e que son teorías moito máis filosofía pop. Sí, como escapan aí máis a razón pura e todo, foise a olla, a Pascal. Sí. Vale, pois aquí temos todo un tema. O trisquel, máis aló de unha tatuaxe, unha tote bag, sí. Hostia, aplica aquí agora integrais e derivadas. E tes tres forzas, sí, concéntricas, tirando con aquel reviravolta que a veces é unha espiral na puntiña, e tes aí a eternidade, sí. E cando tiran, coa mesma forza,
no centro do trisquel ti tes a saudade. Si ou non? Que hora é? Pois isto pensei no eu entremerger, buscar o pantalón este que non atopaba, ir tomar un café, así. E tes aquí material filosófico que lle dá corpo tamén a todo ese misticismo celta. Había unha intuición. Filosofía pop. A miña cabeza non val para o método académico, porque eu non comezo a ler cousas dun, do outro. Eu teño unha intuición, que a veces é unha converxencia, porque eu non o sei, que non o mirei, que non me dou tempo, pero isto ao mellor xa o dixo alguén no mundo, unha converxencia de pensamento que me di: se agora temos matemática da saudade, hostia, tira para atrás, elévao aí. E aquí volve de luz. A universidade fragmenta iso, que por, sabes, eu acabo de falar, mirade ben vos, de filosofía, de historia, de antropoloxía e de filoloxía, porque acabo incluso de traer como Spinoza usa a palabra afecto, que logo a Spinoza traduce no do latín a, sabes, a linguas que teñen que buscar unha palabra que encaixe aí. E aquí volve a lingua. Hostia, que o portugués, máis próximo ao latín, para el era... Sí. E el falaba portugués. É dicir, acabo de meter un montón de disciplinas para poder dicir que o trisquel, o centro, podería ser a saudade, e o trisquel podería ser unha representación dun estado humano saudoso. E a universidade, todas estas disciplinas, temas por aí. Cando ti tes ese pensamento que poderíamos dicir en rizoma, que plantexa de luz, joder, ti vas á universidade, tes que escoller unha disciplina e dinche, agora este é o teu camiño de pensar. Olvídate ti de irlle pensar ali aos de filoloxía. E aqueles son os da antropoloxía. Que fas ti se, por exemplo, elixiches filosofía? Traendo aquí o trisquel. Non, que isto hai unha xente que se dedica a iso. É dicir, a universidade en sí fragmenta e castra ese pensamento, sí, que é así un pouco máis intuitivo, aleatorio, saudoso logo, e daquela onde está o avance humano. Spinoza mesmo diría, non? A túa ansia de coñecemento, que isto é humana, está máis cerca da perfección, como chamou el, non? Pero noutras filosofías deste tipo vas ter outros nomes, cando o que busca é aquilo que axuda ao ser humano. E claro, eu quero dicir que é o cálculo infinitesimal. Agora temos que ir buscar outra vez os petroglifos e ver que nos din se o conectamos coa saudade. É claro, isto non me compra ninguén, pero sabes? Non, porque claro, que ao mellor agora tes que desarmar unha cousa a que chegaramos para armar outra. Pero é que eu creo que cada vez imos chegando a cousas máis limitadas, sabes? Porque se agora tes que respetar algo que dis, hostia, pois mira, é interesante, están orientadas así, así, andando, e será por algún motivo. Ou non, se cadra di, eso, unha tontería, quero dicir, para algún sitio só hai norte, sur, este, oeste, sabes? Non, en serio. E daquela, pois, filosofía pop. Pensar fora dos marcos e cuestionar todo iso, e iso é incómodo. É incómodo para o poder, porque o poder mesmo é o, sabes? Quero dicir, o sistema educativo é sistema educativo do principio ao fin.
está dominado por un poder. E o poder é hoxe o gran poder económico. Non fai un mestrado, fai outro mestrado, pero págao, sabes? Non é dicir, fai no que a humanidade precisa que ti fagas 3 mestrados. Non é isto. Fai no porque o sistema precisa que ti pagues 3 mestrados. E daquela o sistema vai te premiar cun recoñecemento, sabes? Se ti vas dicir, cala random de pacotilla, mira, eu teño 3 mestrados, e eu digo, a mí que me importa, sabes, os teus mestrados. Cona, que non pensas nada. É así. E volveste incómoda. Xa dentro do sistema educativo volveste incómoda. E volveste incómoda desde pequeniña. Cuestionas o puto libro de texto. Este libro de texto non está ben. Eu son nai, eu vivi na casa. Con 8, 9 anos comezas a cuestionar todo. O que che dan como... A mestra, a profesora, non lle dou para cuestionar todo iso. Pero chega unha crianza que é así un pouco máis random de pacotilla, ou para eles, para min é brillante, e atrevida, porque a crianza, ademais, non ten o marco mental, ten saudade, ten capacidade, sí, ten afectos activos, quere vivir e quere saber, sabes? A min cando agora din, é que a rapazada non queren, estades máis equivocados, as rapazadas son seres humanos, teñen unha ansia de saber e de expresarse que lla castra o propio sistema educativo. Nesa excelencia que vai acadando, é a excelencia que sirve ao gran poder e que sirve ao imperio logo, que sirve á globalización. E que se un rapaciño en Silleda pensa igual que a un de Wisconsin, o imperio ganou.